Bueno, creo que temos xa a Juan Tallón intentando. Lle falta a cámara e o micro, pero me parece que acaba de entrar. Hola, Hola, ¿me escuitades? ahora escoitamos, pero non te vemos. Vale, sí, deberíame de ver enseguida. A Sí. ver, ¿ahora? Agora vemoste tamén. ¿Qué Bueno, tal? ¿Cómo estades? moi ben, moitísimas gracias por estar con nós. Eu son Nada, Mica e é o un resto placer. dos compañeiros, pois bueno, xa temos o hábito de vérmonos media hora antes de entre nós, Claro, comentar un estupendo. poquinho, aparte de que escollemos a obra para o seguinte mes do Club de Lectura. Ah, E sí. sí, e hasta ahora teño que dicirche que todos os comentarios foron moi eloxiosos, o sea, Bueno, pues que nada, nos gustou moitísimo o libro. me alegro moito e eu estou aquí encantado de estar con vos. Pues, Sí. hoxe, na miña casa foi un día de loucos porque decidí facer zafarrancho e pasar o estudio ao salón, onde tiña o salón ao estudio e, bueno, non vos imaginades o traballo que está dando de libros, muebles, pero bueno, non acabei, quero dicir, teño traballo para 2 días máis, pero, en fin, é o que hai. Moi Estas ben. cousas a veces saen Donde vives, Juan? Donde vives, eu vivo en Ourense. En Ourense, Sí, vale. Ourense cidade. Ourense Non son de cidade, aquí, sí, son dunha aldea que de se chama Vilardevós. Vilardevós. Sí, de Vilardevós, sí, sí, Eh, sabémolo. vale, bueno, pues está aí cerca de Verín, fronteira con Portugal e tal. E bueno, ali viven os meus pais, así que vou a miúdo. Ahora non, porque non se pode sair da cidade. Xa dende hai casi un mes. Aí que en Ourense levamos confinados desde hai casi un mes. Sí, sí, sí. Vos estades esparexidos só por Vigo ou por toda a cidade? Ou por toda a provincia, non? En principio Vigo, basicamente. Vigo, moi E ben. de feito sempre nos vemos ali no Espacio Cubo, que temos ali no centro da cidade, e ademais Sí, a xente gustamos máis estar en presencial. E sabíamos que home, ti estabas, bueno, que eras galego e que eras de Vilardevós, sabíamolo, pero non sabíamos moi ben onde vivías. Pero é unha pena que sí, non puideras vir en presencia, pero que se lle vai facer? É o que sí, temos bueno, agora. claro, ahora é un pouco complicado moverse e bueno, e isto do Zoom e, bueno, e as conexións parecidas a Zoom son, pois, bueno, un consuelo. Dicir, entre nada e isto, obviamente, mellor isto, non? Porque, en fin, Sí. Claro, sí. se pode falar, non é o mismo, pero é o que hai. non ten sentido lamentarse. Bueno, estades todos ben de saúde, sí? Sí, sí. Sí, sí. Bueno, pois me alegro moito. Pois cando que irades empezamos, non sei que idea Pois tedes, que plan... que se vayan pedindo a palabra. En principio, se queres, che fago así un pouco de resumo. Sí, Nos suscitaban dúbidas. As que foron saindo era o título, de por que en inglés. A Xulio acaba de defender moi ben porque pensa el que o puxeches en inglés, sí. pero esta vez de ver a túa opinión. Bueno, antes de nada teño que dicirvos que non foi nada sinxelo conseguir que a novela se titulara así. Porque nun primeiro momento a editorial non estaba moi convencida. Porque unha novela escrita en español para decir, público hispanofalante, un título en inglés, pois, en principio, non é algo moi habitual, non? Entonces, eu tratei de argumentar por qué, non? Bueno, hai unha expresión nun momento dado da novela no que alguén di que leva facendo rewind, en fin, unha parte dos últimos anos, porque de algún xeito hai un episodio na súa vida que se está repetindo, que é imposible esquecer e na súa cabeza está sempre en tempo presente, aínda que ocorrera hai 3 anos. É Gianna, a narradora creo que do cuarto capítulo, a rapaza italiana, a irmá de Luca, non? Dice que, bueno, para a miña xeración, rewind é unha tecla, é un botón dun equipo de música,
é unha palabra moi icónica con moita forza, que se estaba pulsando continuamente, non tanto como play, non tanto como stop, pero ti puñas unha canción, gustaba chi, quería lá oír de novo e daba rewind, non? É unha palabra, certo sentido, un pouco pop, non? Pero o espírito, ademais da palabra, eu creo que o espírito dos narradores. Pensade que os narradores están todos falando dende o ano 2013, no ano 2013, pero continuamente están facendo referencia a uns feitos que sucederon 3 anos antes, no 2010, non? Entón hai como un movimento de cara atrás e unha vez que estamos atrás, relatar o que pasou dende ese atrás cara adiante, non? Hai un movimento de rebobinar. Rebobinar é unha palabra moi fea, vamos a ver, o español é unha lingua moi bonita e ten palabras maravillosas, pero a máis bonita que ten non é rebobinar, vale? Entonces, me parecía que rewind podía funcionar. Entonces, a editorial dicía, dalle unha volta, ofrecenos outras alternativas. Bueno, eu dinlle unha volta, intentei ofrecerlle outras alternativas, pero non atopaba nada que me gustara. Por outra parte, rewind era algo que xa estaba metido na miña cabeza, acomodado, sabes? Dende moi pronto, o documento no que eu escribía a novela no ordenador se chamou rewind, digamos que había aí como un amor inquebrantable. Entonces, non sei, sería como se te obrigaran a divorciarte da tua parella queréndovos como vos queredes os dous. Dicir, non hai razón para divorciarse, para separarse, se hai amor. E entonces, eso que pasaba ca palabra rewind e comigo. Entonces, como eu podía salvar as reticencias de Anagrama? Que fixen? Me fun ao catálogo histórico de Anagrama, a súa colección de narrativa, que ten este color grisáceo, que se iniciou no ano 1982 e se publicaron dende entón a hoxe 650 títulos. E entonces empecé a buscar, dende o título 1 aos 640, que era o meu, cantos títulos había en inglés ou noutro idioma, amigo, e contei máis de 20 en inglés, en francés, en árabe, en italiano. Entonces, non podía ser que Anagrama, que se permitira o luxo de titular en inglés, en árabe, en francés, en italiano, en outros idiomas, sabes? Que me impedira a min. Entonces, a Anagrama lle dixen, señores, se alguén pode titular rewind son vostedes, porque levan titulando en inglés, en francés, en outros idiomas, dende hai 40 anos. Entonces, aí convencinos. Non sei se convencín os compañeiros do Clube de Lectura Ateneo, sabes, de si rewind é un bo ou un mal título. Pero eu amaba ese título. Entonces, contra eso non se pode ir. Que hai un título mellor, se cadra sí, pero non din con el. E se existe ese, non hai unha relación de afectividade entre ese título e máis eu. Poderíamos empezar a querernos se cadra, pero bueno, agora estou ben con rewind, sabes? Para que vas cambiar cando estás contento? Pois, desde logo, é unha interpretación totalmente diferente a que nós tiñamos, pero gustounos, sí. eu creo que nos convenceu. Sí, nós fixéramos outras hipótesis, pero xa non paga a pena comentarchas. Mira, sí. Tamén se falaron varios compañeiros de que as 5 voces narrativas non que hai, que ao mellor botábamos de menos pois algunha de los malos, entre comillas, bueno, o único que podía falar igualmente seguramente era o Alí, o fillo, non? Que era o que quedaba vivo. Pero, claro, porque, claro, se vai vendo a historia, vai aparecendo en anaquiños en cada unha desas voces narrativas a través das noticias que veñen da tele ou ven o que di Jana a Libreria, non? Que controlaba, que sabe daquela conexión do señor co que amaña os ordenadores, bueno, todo isto. Pero por que non fixeches unha sexta voz que fora de algún terrorista? Sí, bueno, non é que non se me ocorrera.
verdade? Se me ocorreu. Pero non se me pasou por a cabeza. É dicir, pensei, bueno, isto podíase facer, pero non o quero facer. Porque eu non tiña absolutamente ningún interés en traer a cuestión terrorista, a cuestión ideolóxica ao primeiro plano. Quería que o terrorismo fora algo que está aí detrás das montañas, non? Ou detrás da parede. Que nin siquiera, bueno, unha sombra, que fora unha sombra. Algo ao que os personaxes que sí narran se refiran moi vagamente. Porque eso, non me interesaba tratar o terrorismo. Non me interesaba, por tanto, darlle voz a un terrorista. Quería, sin embargo, analizar os efectos que produce a acción terrorista nas súas víctimas inocentes. É dicir, que nin siquiera a explosión é un acto terrorista. Que se aí hai un explosivo é porque hai unha complicidade, claro, cos terroristas, non? Pero a explosión en sí seguramente non é un acto terrorista. Non queda claro, non? Non o quixen deixar claro. Pero eu creo que o máis plausible pensar foi unha explosión non prevista, vale? Que acontece. Se non foran terroristas, se non foran colaboradores terroristas, non terían explosivos, por lo tanto non habería explosión, vale? Bueno, bien. Pasou, houve unha explosión. E agora do que se trata é de analizar todo o que pasa despois dunha explosión. Primeiro, o feito en sí, non? Como se produce. E inmediatamente, cales son os efectos. E despois, non tan inmediatamente, que vai pasando despois. Todas esas inocentes, todas esas víctimas, directas e indirectas, como afecta as súas vidas, como se repoñen, como se refán despois de ser desfeitas, non? Iso é o que me interesaba a min. Por eso non lle din a voz a Ali. Ali está aí e o seu papel é importante, sobre todo na última narración, para acabar de entender que pasou, non? Porque, houve unha explosión. Non sabemos nunca se sabe que o que desencadena exactamente, pero temos que saber como se onde se produciu, que a produciu, e bueno, e quen estaba detrás desos veciños, non? Quen eran esos veciños, con quen colaboraban, todo eso, narrador a narrador, vaise pouco a pouco explicando, non? E ao final, no último capítulo, é cando volve a entrar a Ali en xogo, e entonces se entende todo, non? Joder, os veciños eran colaboradores de terroristas, e no caso do fillo dos veciños era terrorista, quería ser terrorista. Entonces, ata aí chego co tema terrorista, pero non lles quería dar, non sabería se cadra darlles voz dun modo crible. Non sei se respondo a vosa inquietud. Compis, porfa, ide pedindo a palabra. Non me deixedes que fale sola. Bueno, hai compañeiros que non teñen activado o micrófono nin a cámara. Sí. No, pero poden activarlo en calquera momentito. Vale. Sobre todo o micro. Hai outros que non, que están escoitando simplemente. Bueno, pero con que... Vale. Claro, non falábamos antes de que te viñeras, vale, básicamente que era eso, que era unha novela sobre as fases do do, non? Claro. Ocurre unha traxedia e o que desencadena. E o que desencadena é divorcios, suicidios, bueno, aparte que tamén hai moitísima dor
aí metida, porque tamén a veces aparecen abusos infantís, o sea, Sí, é unha novela que está chea de sufrimento, non? Hai moito. moitísima dor, pero claro, nos parecía... Xulio, ti querías facer a mellor a pregunta que comentaches das fases do? Sí, Xulio. Sí. Teño activado, non? Sí, Activado. se te escoita. Bueno, eu decía, non, claro, o comentario que fixen antes é decir que, inda que estruturalmente non está presentada a fase de de forma latente, de forma silente, sí que se ve. Eu estaba vendo, bueno, fago eu unha interpretación, eso sempre é un abuso por a miña parte poñerme nese plantexamento, que dicía que o feito de que se repetira o narrador, decía eu, non? De que se repetira o narrador na primeira e na última, que de algún xeito que era un pouco esa diacronía que se vai producindo, non? Esa fase todo de volver outra vez a retoparse, non? Retoparse outra vez, bueno, ver de poñerse en orde consigo mesmo despois desa dor. Bueno, ese era o punto que eu estaba facendo o comentario, non? Que me parecía un acerto, desde o meu punto de vista me parecía un acerto, non? Que de algún xeito, inda que unha obra de moita dor, de moito sofrimento, que de algún xeito, si se pasan as fases do, pois, bueno, un reatópase, non? E intenta encontrar algo de sentido á vida, non? Pois se non sería imposible, non? Sí, esa era a idea. Paul, chamase Paul, non? A mí líome cos nomes, porque como os cambié moitas veces. Paul é o narrador do primeiro e do último capítulo. Paul é o supervivinte. Paul é a gran testemunha. Paul é o único que nos pode contar que pasou antes durante a explosión. O seu testimonio é imprescindible. Y entonces esa primeira narración se centra no antes, quero dicir, como o grupo de amigos acaba xunto, vivindo nese piso. Xa nos empeza a dar pistas sobre Emma, a familia de Emma. Ele, basicamente, o que nos fala de Ilka, rapaza alemana. Nos introduce tamén a Paul, bueno, un poquinho a todos. Digamos, o presentador do gran ceremonial desta novela. E entonces nos conta a explosión, ¿no? Como vive él en primeira persoa a explosión, ¿no? E é os nosos ollos na pos-explosión. Nese terreo devastado, os seus ollos son os únicos que poden mirar e explicarnos o que pasou, ¿no? E cando sai do edificio e entra na ambulancia, se acaba o capítulo, ¿no? E quedan moitas preguntas, non? É dicir, porque xa sabemos que Paul está narrando dende 2013. E pensei, bueno, pois Paul abre o círculo e vai no pechar, non? E nos vai, ademais de axudar a entender que pasou nesa explosión, ofrecéndonos os últimos datos que necesitábamos para comprender un poquinho todo, que ali vivían terroristas, colaboradores con terroristas. Ademais, nos iba a explicar como se refixo. Como un rapaz deixa atrás con 20 anos os mellores anos da súa vida e para sair adiante ten que acostumarse a ser outra persoa. Sí, sigue chamando por... Sigue tendo o mismo pasado, pero o seu futuro xa non vai ser o que el contemplaba, non? E entonces aí nos explica como, en fin, como foi o seu duelo, como foi a súa recuperación tamén física, mental, os medos que tivo que afrontar, os intentos de suicidio incluso, bueno, moitas cousas, non? Pero ao final eu creo que o seu relato, aínda que é terrible, é un relato vivo de esperanza, de, bueno, e ao final Paul labrou un futuro.
non é o futuro co que contaba, pero, vale, ten un futuro, hai unha esperanza, por lo tanto, xa hai un futuro, non? E entonces ese é o camiño de Paul, hai un recorrido, hai o dor, o sufrimento, o duelo e a esperanza ao final, non? E tamén ao final, e isto, bueno, se cada sai despois, non? Resolve, hai un conflito importante, moi importante, que eu quería ademais tratar, que é o conflito de Emma co seu pai, que pon na novela un conflito aparentemente invisible, que nadie fala deles apenas cando hai unha detención, pero o tema dos abusos no ámbito familiar é un tema terrible, invisible, e está aí. E a veces, pois, unha forma de denuncialo é a través das novelas. Pero, bueno, sairá, seguro que sairá. Bueno, Julio, non sei se me liei, Estou pensando que, ademais, os abusos esos cométeos un membro destacado del Opus Dei, non? Claro, claro. Lle dá máis morbo a situación. É que os abusos cométeos un individuo, en xeral, non falo xa só da novela, un individuo en situación de superioridade a moitos niveles, non? É dicir, hai un poder que somete a un individuo débil, sabes? Inferior. E ainda por encima que é a tua filla, non? A tua filla. Claro, e iso tamén, isto pasa, esta hipocresía de ay, sí, Dios, qué importante es Dios en nuestras vidas, nosotros por Dios lo que sea, vamos a Roma de rodillas, pero después abuso de mi hija, ¿no? Entonces, me pareceu que tiña unha oportunidade de tratar este tema. Mira, Tolla antes, ao mellor quere Tolla falar, Tolla antes comentou que o personaxe que máis lle gustara era justamente o de Sanai, Virxinia, creo que se chamaba, que el tan machista fala na novela de que se sabe que a súa muller ten un amante. Bueno, podes comentalo ti, Tolla, podes facerlle. Sí, gustoume porque ao principio, claro, ti vas plantexando como pistas, no? Igual que o de Alí, o marroquí que se vai, entón pensas, por que se irá este chaval fora sin avisar os seus amigos, os seus colegas? E Virxinia o mesmo, aparece primeiro con amantes, a filla Emma se llo dice aos compañeiros, no? Ti que pensas? A miña nai ven con amantes, no? Chócate, pero logo, claro, aparece o pai, xa non me lembro como se chama. Álvaro, creo. Álvaro. E din, a miña muller non é capaz de mentir, porque non é capaz, se descubre enseguida. E se tivera un amante, eu lle cortaría o pescozo, non? Entón, ese personaxe de Virxinia, como se refai, como se refai a vida, gustoume moito. E logo quería dicirche que é unha novela que a situación é dura, é unha explosión, hai moito dolor, moito sufrimento, pero se me fixo agradable de ler. O sea, que outras novelas, a min non me gustan nada as desgracias e as novelas que se recrean na dor. E penso que todos os detalles que vas comentando están porque significan algo. Por exemplo, hai unha man cando Paul se vai para a ambulancia, hai unha man entre os cascotes e a man tiña as uñas pintadas. Entón, non é unha man cualquiera, esa man que está solta non te produce desagrado porque estás pensando como a él, como a pobre man da miña amiga. Bueno, xa non me rollo máis. Non é rollo. Sí, o personaxe de Virginia, a nai de Emma, sí, eu tratei sempre de escribir con moito cuidado porque, claro, é unha muller que sufriu moito pola situación que se xenera despois da explosión, a pérdida dunha filla, pero tamén por ter que soportar un matrimonio insoportable,
con un tío muy poderoso, muy machista, un maltratador psicolóxico, y, en fin, que creía que el tiña dereito a engañar a súa muller con moitas outras mulleres, pero esta hipocresía, moitas veces estos individuos que non tolerarían, sabes, que ser a súa vez engañados, ¿no? Entonces me parecía de xustiza poética, sabes, que Virginia tivera aventuras, sabes, e engañara a un marido que se creía, en fin, tan poderoso e por encima dela, ¿no? E que ao final é unha muller que sufriu moito, pero que ao final tamén sai adiante, non? Bueno, e eu creo que ela é a protagonista da escena máis dolorosa, máis conmovedora que hai na novela, ou que eu, ao escribila, así o sentín e pensei que aí estaba unha das claves do libro, da capacidade que tiña esa escena para sacudir ao lector e afectalo xa dun modo irrecuperable ata o final da novela. E eu a veces, cando a correxía, casi me botaba a chorar. Incluso algunhas veces, en algún club de lectura, en algunha conversa, ao rescatala, aínda me conmovo. E é cando Virginia e o seu marido chegan a Lyon e os trasladan ao anatómico forense e os conducen á morgue e enseñan o corpo da súa filla e ela abraza e lle di varias veces seguidas te quiero, non? Que é o que dá o capítulo ese, non? Que se chaman las diferentes formas de decir te quiero. Ese capítulo. Sí, claro, é dicir, ese te quiero a unha persona morta, sabes? Non ten todo sentido e non ten sentido porque unha persona morta xa non é nada, entonces é unha forma diferente de decir te quiero, non? Moi diferente de decir te quiero. E é terrible, non? Decir te quiero a unha filla morta. Entonces, sí, e bueno, Virginia é un personaxe que a mí me enternece. Ademais, pois, ya antecedentes galegos, nóteseche aí un pouco, Reme creo que quería falar antes. Reme. Reme. Sí, Reme, activa o micro, porfa. Creo que antes encendiches a... Que sí, pero queda xa moi atrasado, porque o que pensaba decirlle a Juan con respecto á presentación que fai dos terroristas, dos seus cómplices e demais, que describe moi ben esa percepción que pasa desapercibida do ben que se integran e das normas que ademais reciben polo que o que teño lido, o que teño profundizado na súa ideoloxía e no seu modus operandi, que as normas que lles dictan é que incluso adopten posturas contrarias á súa propia religión para pasar desapercibido, como ti fas mención na novela, o consumo de alcohol, comer de todo, a vestimenta, quitar as barbas, todas esas cuestións. Entón, está moi ben descrito como realmente o terrorismo islamista se introduce e se move na sociedade, non? Despois, cando chega ao final, que no último capítulo creo que é donde fala dos obxectivos cando deteñen ali, os obxectivos que eran realmente a catedral, unha serie de institucións en Lyon que non era precisamente aquela vivenda. O cal, a opinión a que chego é que aquelo foi accidental.
outra cousa que a mí me levaba cando estaba lendo O carro da compra da nai de Alí, que abultado, o sea, hai unha... para min había un fío conductor aí que desde o momento en que desaparecía Alí sin dar unha explicación, non pensaba no que iba a suceder Alí, pero sí que pensaba que se había desviado hacia o lado terrorista, non? E entón, a conclusión final a que chegaba, cando rematei de ler o libro, pois era que, efectivamente, para mí o que transmitía era que aquelo era unha explosión accidental de auténticos cómplices perfectamente integrados, como se integran perfectamente os islamistas para pasar desapercibidos, non? Sí. Entón, esa era así das cousas con respecto a eso que máis me chamou a atención. Me gustou moitísimo, moitísimo como das a conocer os que faleceron a través do relato dos que quedaron, non? Pareceume fantástico, fantástico, e un dominio da prosa que a mí me maravillou. Bueno, gracias, Reme. Mira, eu quixe definir a esos veciños como franceses de facto, non de iure, obviamente, pero sabes, moi integrados, primeiro porque a cidadanía magrebí en Francia está moi integrada, non? E entón, que quería reafirmar ese enraizamento na cultura francesa desos personaxes tamén para que xenerar no lector, digamos, para aplacar a posibles sospeitas que puidera ter cara a eles, non? É dicir, son magrebíes, pero son super franceses, non? É dicir, tan franceses que viven a la francesa, non? Non podemos depositar sobre eles a sospeita. Ainda que houbera unha explosión e partira da súa vivenda. A idea era eliminar ou polo menos limar a sospeita. Vale? Sin pensar moito, en sí, isto que acabas ti de comentar, en sí, a esta clase de terroristas se lles pide que fagan gala dun estilo de vida que non nos señale como elementos conflictivos aos que haxa que temer, non? Sí, digamos, bueno, foi así, pois foi unha casualidade feliz telo feito así. Pero, fíxate, non pensaba tanto neso como na necesidade de darlle ao lector a confianza de que aí non había nada que sospeitar, ainda que foran magrebíes, porque, joder, son franceses de toda a vida. E bueno, e si, despois, efectivamente, resulta que eran cómplices de terroristas, non? Non sei se quería comentar algo máis. Con relación a eso non, con relación ao abuso de menores por parte dos pais, non? Que ademais aí está moi ben, gustoume moito atopar esa parte do relato, esa denuncia, ese facer público algo que está aí latente, moito máis presente do que pensamos, además representado por toda unha institución que cando se corrompe a lo grande, ademais, é que é moi frecuente, desgraciadamente, a min hasta me costa decir isto, porque pola miña experiencia en saúde mental, en traballo en saúde mental e demais, en Galicia, penso que en maior ou menor medida que no resto do Estado, pero danse moitos casos, moitos, de pais que abusan de fillas, de tíos que abusan de sobrinhas, de avós que abusan das netas. E iso, curiosamente, a familia
non o ve. É moi raro que normalmente a psiquiatría chegaba por un trastorno desa persoa que logo no futuro presentaba, claro. Claro. Mira, eu sabía que ao tratar este tema e facelo nese momento da novela, cando un xa non espera máis que un final, non sabemos si feliz, si terrible, pero un final limado, ¿no? Que xa non o autor non nos pode incomodar. Vale, eu sabía que iba a haber polémica por este final. Porque así como a ti este final te convence e non te incomoda, hai moitos lectores ao que este final os saca da novela. Pero eu sabía que eso podía pasar. E me dixen, bueno, pois que pase, me dá igual. Quer dizer, a novela é miña. E este conflito a min me interesa moito poñelo sobre a mesa. E ademais, vou no poñer de tal modo que o lector sinta Tallón, por que os presas deste modo? É que, claro, é que este é un conflito moi pouco agradable. Pero xa o anuncias un pouco antes, Juan, porque un capítulo 2 antes xa falas de que el, o Paul, é depositario do segredo mellor ganado por Emma. E o deixas aí e estás esperando. Eu estaba esperando, cando remata a novela, a ver cal era o segredo ese de Emma. Claro, parecido ou non? Obviamente, é dicir, hai algo... Había un conflito pai-filla, perdón. Dende as primeiras páxinas da novela, donde Paul nos di que a filla non quere saber nada do pai e leva moitos anos fuxindo da casa, non? Entón, aí pasaba algo. Non sabemos que. E despois, ainda por encima, sí, nos falan dese secreto. Bueno, tamén o tema dos secretos e a capacidade que temos as persoas para guardalos ou non guardalos é algo fascinante. Guardar un secreto é dificilísimo. E entonces eu quixen construir a través de Paul un personaxe absolutamente leal a unha persoa, neste caso Emma, máis aló da vida de Emma. Sabes, que unha persoa sexa capaz de guardar un secreto cando a persoa que yo depositou xa non vive. Sabes, que me di tanto e tan bo dunha persoa, sabes? Sí. Que quixen construir a Paul nesa dirección. Entonces, eu quería revelar a natureza do conflito e a dureza do mesmo na penúltima páxina, cando o lector se cadra xa se iba repoñendo da terrible historia, sabes? Para darlle unha segunda paliza, sabes? Lle puxen unha explosión nas primeiras páxinas e lle puxen outra explosión nas últimas páxinas. Que quería que o lector, e o sinto por o lector, pero que, en alguna medida, nunca olvidara esta novela como ese lume terrible que non se apaga no recordo, sabes? As novelas se olvidan así os argumentos, se olvidan os personaxes, pero hai algo sempre que cando unha novela che gusta moito, che fai recordar e che fai recordar que che gustou, aínda que non saibas por qué. Simplemente che gustou e agora non o lembras. Se volveras sobre ela, enseguida o lembrarías. Entón, eu quería que quedase aí como unha ferida incurable. E bueno, isto era un efecto, bueno, é un efecto, claro, é un recurso literario. En fin, a ver a quen diga que isto é un lume artificial. Bueno, que sexa o que sexa. O tema eu quería tratalo e o tratei. Que incomoda? Que incomode, non pasa nada. En fin, non se pode estar sempre cómodo nesta vida. Hai outro tema tamén que é a violación da rapaza alemana, ¿no? De Ilka. Cando bueno, intento de violación. Hai un abuso
bueno, que ao final se frustra porque hai un accidente de tráfico e tal, ¿no? Bueno, a verdad que dese personaxe, o de Ilka, me deu moita pena, non desenvolvela máis. É a que menos desenvolviches de todo, seguramente, non? Sí. Bueno, é iso que hai unha expresión americana que non lembro, e é que non todo o mundo pode ir á festa. Entonces, que dicir, sempre a veces alguén pode ser que injustamente se queda fora un pouco do plano. E bueno, lle tocou a Ilka. Non se pode tratar todo, non se... Bueno, pensemos outra cousa. Que eu isto lle dou, na miña literatura, lle dou moita importancia. Como se proxecta un personaxe e como conecta co lector. Un personaxe se define por as cousas que fai, por as cousas que di, polas cousas que pensa, vale? E, bueno, e polo que pode decir del terceiros. Pero un personaxe, na miña literatura en xeral, tamén se define polas súas pertenzas. Os obxectos falan de nós. Nós proxectamos nos obxectos un valor sentimental, que non é obxectivo. Pero todos acumulamos cousas inanimadas, sintéticas, que obxectivamente non son nada, pero das que nós non nos queremos desprender nin que nos maten, sabes? Queremos esas cousas, temosles cariño. Bueno, pois, a miña literatura está chea de obxectos. E esos obxectos falan das persoas que os posúen. E, curiosamente, os novos pensan que eles non necesitan dos maiores para saber que a vida, eles xa o saben todo, non? Cando eres novo, os 20 anos sabes todo, despois desapréndelo, pero os 20 anos eres poderoso. Se a vida che pide contas, ti non llas das, porque ti eres libre e, en fin, tes esa idea metida na cabeza absolutamente equivocada, non? Pero, bueno, todos vivimos así aos 20 anos, pensamos que éramos inmortais. En fin, que a vida non pasaba contas, sabes? E entón sucede isto. E, amigo, e a vida cambiou. Entonces, en fin, son esas cousas polas que as que comentabas, non? O azar, os grandes cambios que duran un segundo, non? E o papel da quiosqueira. Nones, aquí está levantando a man. Nones, quere falar. Nones, sí. Activa o micro, Nones. Hola. Hola, Tallón. Falache, vai falar unha veciña do Ríos. Eu nacín en Ríos. Bueno, que ben. Cerca de Vilar de Vos. Sí. Debaixo dun castiñeiro, inda que ninguén o crea, pero foi verdade. Bueno, quería decirte que teño moita curiosidade por preguntarche por que a elección de escribir en castelán. É unha elección, bueno, dende sempre, ou realmente por un interés propio, ou porque vexo que eres un galego de pensamento, seguramente, ou que o viviches de neno. Interésame moito que me respondas a isto. Sí, o galego é a miña lingua materna. Eu falo galego cos meus pais, cos meus avós, ainda me viven dos avós, coa miña irmá, en fin, o galego é a miña lingua materna. Os meus 3 primeiros libros foron escritos en galego. Hai por aí un ruido, non sei se son eu. Sí. Vale. Me escuitas, verdade? Me escuitades? Sí. Vale. Entón, que pasou, Tallón, para que agora estés escribindo en castelán? Verá, eu escribín 3 libros en galego
os 2 últimos foron 2 novelas que conseguín publicar porque gañaron premios literarios. Bueno, a primeira quedou finalista, decidiron darme a oportunidade de publicala. E a seguinte, Fin de poema, se publicou porque gañei un premio literario. E entonces chegou o momento de escribir a seguinte novela. E escribí en galego, porque me encontraba a gusto, a miña lingua e en fin, non se me ocurrira sair fora de Galicia para publicar. Pero esta vez non a presentei, bueno, presentei a un concurso literario, non gañou, e dixen, bueno, pois vou a intentar publicar sin gañar o premio literario. E non o conseguí. Presentei a novela a 3 editoriais, a Xerais, a Galaxia, a Sotelo Blanco, e non sequera recibín resposta. Bueno, Sotelo Blanco díxome que sí, lle gustaría, pero non tiñan cartos e non querían arriscar. E de Xerais e de Galaxia nin sequera recibín resposta, nin sequera un non. Non, Tallón, non nos interesa. Digamos que silencio, non? E dixen, bueno, vale, pois vou a traducir ao español, vale, asumindo que iso era, bueno, pois era un desarraigo. Bueno, na miña terra o sistema literario non me quere porque ten que arriscar para publicarme a min, porque se tivera gañado un premio literario, a institución que o convoca lle paga a editorial os gastos de producir un novo libro, pero se teñen que asumir eles por a súa conta o risco, non quixeron. Entón dixen, bueno, vale, pois se ve que non teño futuro no sistema literario galego, pois vou sair fora, porque o que non vou facer é deixar de escribir. A mí o que me interesa é escribir. Naquele momento interesaba escribir en galego. Digamos que escribir en galego era o segundo. Primeiro escribir, como se en chino ou en japonés. Primeiro escribir, literatura. Despois a lingua na que faz. A primeira opción era o galego. O sistema galego non me quixo. E entonces me tuven que pasar, desenraizarme e me pasei ao castelán. Traducín a novela ao castelán. E a primeira editorial a que enviei díxome, Tallón, que publicamos a novela. Nos gusta mucho. El váter Donetti se titulaba esta novela. E o seguinte libro xa foi un libro por encargo da editorial Larús, Libros Peligrosos. E o seguinte libro se puxo en contacto comigo a editorial Espasa, que me pediu, Tallón, escríbenos unha novela, la que quieras, te la publicamos. E escribira, por suposto, en castelán. E a seguinte editorial foi Anagrama, que me dixo, Tallón, queremos que seas nuestro autor, escribe unha novela para nosotros. Claro, e escribir en castelán. E agora mesmo a situación é que, a forza de non escribir en galego, eu perdín a emoción por escribir en galego, perdín as habilidades para escribir en galego. É como se non camiñas, a musculatura das pernas se volve flácida e hai un momento no que non ni siquiera te tes de pé. Entón, se romperon, e isto é terrible dicilo, pero certos amarres emocionais coa miña lingua materna, a nivel literario, me refiro, non? Non me chama a escribir en galego. Me gustaría volver a escribir algún día unha novela e publicarla en galego, sí, pero ni siquiera me marco un horizonte temporal. Bueno, pois en 4 anos, Tallón, plantéxate escribir unha novela en galego. Quer dicir, estou, ademais, agora na editorial dos meus soños. Eu sempre quixen publicar en Anagrama. Para min era o sitio ideal. E cumprín o meu soño. Entonces, non sei, estou no mellor sitio. E claro, ese é un sitio para publicar en castelán. É certo que podo publicar simultaneamente ese libro en castelán en Anagrama e ese libro simultaneamente, digo, en galego nunha editorial daqui do país, non? Porque hai autores cataláns que publican en catalán a súa novela, que se traduce ao castelán e se publica ao mesmo tempo en Anagrama. Pasa con Milena Busquets, pasa con Sergi Pàmies, pasa con Jordi Puntí, pasa con máis autores, non?
E en Galicia podía pasar comigo, non? Pero, bueno, vale, se cadra máis adiante. Pero, claro, teria que escribila en galego e despois traducir ao castelán, que non escribila en castelán e que alguén me traduza ao galego. É un pouco ridículo, non? Entón, esa é a situación. Me parece que, en fin, que é unha historia triste por ter que exiliarte deste modo da tua lingua, do sistema literario galego. Non teño rencor cara ao sistema literario galego, pero e isto é casi máis terrible, non teño amor polo sistema literario galego, porque me botou, sabes? Non lle teño rencor. Home, reproches, algún reproche si lle teño, non? Pero o máis triste é que non estou desexando, debecendo por volver a él. Porque, en fin, un pouco así tratado, un xeito un pouco... En fin, é igual. Esta é a situación. Sí, a situación é moi lamentable, isto que te contas, non? É moi desagradable e terrible. Eu penso tamén que lle pasou eso algo parecido a Xina Vega en algún momento, penso na novela anterior a esta. Ahora esta xa a publica en galego, pero a anterior a tiña en galego, traduciuna, editaronlla en castelán, sí. É a mesma historia. Ademais, dunha autora que ganara o Premio Xerais, que tiña unha historia máis que contrastada en lingua galega. Non se explica moito. Ao cabo premios menores, pero ela ganara grandes premios. De pronto se quedaba sin editor ou lle dicía, publicamos xa dentro de 4 anos, pero son autores, iso é o mesmo que dicir que non xa queremos publicar. Como dentro de 4 anos? Dentro de 4 anos estou morto, se cadra, sabes? Quero publicar nun plazo razonable de 1 ano, sabes? Pero 4 anos, vayan ustedes a cagar de campo, hombre, non? Sabes? Bueno, mira, quería lerche un momentiño un fragmento de algo que escribiu un compañeiro que está por aí arriba e que non ten ni cámara nin micro, porque odia as novas tecnoloxías así directamente. Pero escribimos un anaquiño, solo se va a ler un pouquiño porque hai partes que xa as fomos dicindo. É Xavier Paz, que tamén é escritor, igual tes lido algunha cousa del, publica en xeral, creo. Parabéns por unha narración intelixente que crea unha tensión, interese narrativo e logra mantelo cunha grande economía de medios, cun estilo áxil e preciso. Algúns trazos que permiten manter o interese, unha elipse, a ambigüedade e o viven temporal. Elipse non saberemos en concreto que fixo a familia marroquí, inda que non haxa demasiadas dúbidas da súa dupla vida. Elipse ou suceso sin remate, o conxunto de Ilka, que foi dela, o conxunto musical, me refiro. Por que marchou ela? Outro exemplo inconcluso, o neurólogo do mar Exeo. Que pasou? Ao cabo non importa. Queda certa escuridade traballando mentras a lectura avanza. Doses de suspenso. Bueno, di máis cousas, pero xa foron saindo. Pero o que lle gustou moito, polo que se ve. Bueno, me alegro moito, Xavier, gracias. Eu creo que a literatura ten moitas ferramentas para facer progresar unha narración, unha novela, poema, bueno, que sea. Pero unha delas, se o autor, en xeral, non domina a arte da elipse, a habilidade para deixar de contar cousas, sabes? E dar saltos. E que, bueno, pois o autor, o lector, perdón, presupoña ou simplemente que con esos saltos labre o misterio, porque, como dicía Borges, o misterio é moi superior á revelación do misterio. Sabes? No momento que revelas un misterio, estás matando algo, estás deixando un pequeno cadáver. Sí, tes un coñecemento das cousas, pero ao mesmo tempo tes algo morto. Mentres que se hai un misterio, hai algo que non se desinfla, hai algo que está aí latente, vivo.
por eso a elipse é tan importante. Primeiro, non aburres o lector con largas aportacións sobre cousas que pasaron, descripcións que non acaban secada de ser necesarias. Entonces, señores escritores e escritoras, omitan. Na literatura hai que omitir. É o arte de contar, pero contar tamén consiste en omitir, en calar determinados episodios, non? Nada máis. Moi ben. Algúnha preguntiña máis? Que xa cumplimos o horario. Alguén... Podo? Sí, veña, sí. Unha rápida. A última. Non ten nada que ver con todo o que falamos. Quería saber, a elección de Lyon foi así un pouco azar nunha cidade francesa ou porque ti tes relacións con esa cidade? Vale. Non, hai unha parte da decisión de que a novela transcurra en Lyon que é, digamos, perfectamente lógica. Posto que eu ia introducir personaxes con vínculos terroristas, non podía ser calquera país. Tiña que ser, para resultar crible, un país no que de facto o terrorismo desta natureza xa tivera actuado, non? Sabes? Dificilmente podía ser Italia, que aínda non foi golpeada, ou dificilmente podía ser, o que sei, a República Checa. Entonces, este tipo de terrorismo ten actuado históricamente en Francia, en España, en Inglaterra. Vale. Quería tamén unha cidade con moita poboación universitaria. Un dos espacios con máis interculturais, con estudiantes Erasmus chegados de sitios máis diferentes, era Lyon. Lyon ten 3 universidades e atrae a estudiantes de europeos, pero de moitos sitios. Entonces, digamos que se foi achicando o círculo en torno a Lyon, que por outra parte é unha cidade de 1,5 millón, 2 millóns de habitantes, moito máis manexable que París. París era un candidato a acoller esta novela, pero París é moi complexo. Todos temos unha idea de París metida na cabeza, non? Entonces, Lyon era máis salvaxe dende o punto de vista literario. Estaban as cousas máis cousas por contar en Lyon que en París. Entonces, hai unha parte de decisión tamén caprichosa, non? Bueno, podía ser Niza, podía ser Burdeos, podía ser, bueno, varias cidades francesas, incluso podía ser unha cidade española, pero bueno, xa non quería saber nada de España. Fora de España, para que ninguén teña tentación de buscar nos feitos que eu narro un correlato real, sabes? Que se poida ler como, bueno, a novela dos atentados de Barcelona, non quería. Vámonos a Francia. E Lyon era unha cidade que eu non coñecía. E entonces, seguramente, no proceso da escrita, eu ia ter que ir a Lyon. E me encanta coñecer sitios. Entonces, pois, en fin, a novela mía permitir coñecer un sitio novo. Ainda que é certo que a primeira versión da novela, o primeiro borrador que eu conclúo, o fago sin ter pisado Lyon en mi vida, sabes? A través de Google, a través dun enormísimo un mapa da cidade de 2 metros de largo, de 1,5 metros de alto, sabes? En cartón pluma, que tiven instalado no meu despacho. Sabes? Eso me axudou. Pero ir á cidade, ver, camiñar polos sitios polo que transcurría a novela, me permitiu despois facer moitos axustes no texto. Sabes?
bueno, algunhas cousas cambiaron a raíz de estar eu ali. Entonces, Lyon por estos motivos que che comento, sabes? E bueno, é unha cidade magnífica, é unha cidade moi bonita, moi bonita. Non sei se respondo, espero que sí. Bueno, Juan, pois damosche as gracias por estar con nos esta tarde. Eres sumamente generoso e seguiremos escoitando no programa del Pino. Claro. Eu creo que mentras Javier me ature, eu paso moi ben escribindo ese texto e despois leendo e en fin, e o agradecido e, en fin, e o honor é meu por poder charlar con vos, escoitarvos e tratar de explicarvos pois, un pouco as miñas decisións que as motivou e en fin, os autores descubren moitas veces cousas das súas novelas non escribíndolas, sino dándollas a ler aos lectores que lle explican de que van. Eso pasa, Decir, que tú tratas un tema, pero tratáxelo sin ser en absoluto consciente. Pero cando ven alguén absolutamente alleo ao proceso, as conmocións que xenera unha novela en construcción, ven un lector e dende fora comprende moito mellor que a ti o que fixeches. E é un acontecemento, sabes? Cando un autor che di ata onde vai a novela e de que trata realmente. Porque ti non tes nin idea. Ti só escribiches. Así que gracias polas vosas aportacións e pola vosa lectura e oxalá que no seguinte libro poñámonos de cara do 2022 poida ir a Vigo e estar con vos. Será perfecto. E que o poidas escribir en galego e inda que despois o traduzas tamén ao castelán. A ver como veñen as cousas de dadas. Moitísimas gracias a todos. Cuidadevos moito e cuidai aos demais, vale? Vale, gracias. Hasta luego.